proxecto Rumbo é unha iniciativa piloto desenvolta a nivel estatal por 22 entidades de 5 confederacións do terceiro sector entre os anos 2022 e 2024. O seu obxectivo é impulsar o deseño de modelos innovadores de apoio á autonomía persoal, á vida independente e á participación social de persoas con discapacidade mediante un enfoque de dereitos. No marco deste proxecto, dende Dano Cerebral Galicia, puxemos en marcha diversos servizos, recursos e apoios orientados a mellorar a calidade de vida, previr situacións de dependencia e evitar a institucionalización non desexada de persoas con dano cerebral adquirido, poñendo o foco naquelas que non teñen ou non poden acceder a recursos sociosanitarios adaptados ás súas necesidades. Con este fin, actuamos a través de 3 grandes eixos: os servicios sociosanitarios de proximidade, os servicios de apoio comunitario para a participación e promoción da cidadanía activa e a asistencia persoal. A liña de actuación desenvolta a través do Servizo de Asistencia Persoal foi posta en marcha por Dano Cerebral Galicia como unha experiencia piloto e pioneira no noso país. O principal obxectivo do servizo foi ofrecer ás persoas con dano cerebral adquirido un instrumento para desenvolver, avanzar ou recuperar os seus plans de vida que en moitas ocasións se ven rotos debido á adquisición súbita da discapacidade. Inicialmente formouse as profesionais do movemento asociativo e a persoas externas a él para desempeñar as funcións de asistencia persoal. Despois, durante un par de meses, 2 persoas con dano cerebral contaron con un apoio profesional para desenvolver unha serie de actividades baseadas nos seus gustos e necesidades co fin de alcanzar o seu proxecto vital da forma máis autónoma posible. A través do traballo conxunto e consensuado entre as persoas usuarias e as profesionais, trazáronse os obxectivos que as primeiras querían alcanzar, as actividades que querían levar a cabo e o horario que realizaría a profesional encargada da asistencia persoal. Pues la figura del asistente personal lo que aporta a la persona es un apoyo para aumentar su autonomía, para que la persona cumpla sus objetivos, para motivarlos también, porque al final pueden hacerlo todo, pero también lo que les falta a veces es ese poquito, ese empujón. Todo o que eles aprenden con esas personas, para eles vale moito para a hora de vivir solos, para a hora de facer unha vida, entre comillas, normal, como podemos facer calquera outra persona. Sacar un carné, buscar un traballo, adaptarme ás circunstancias da vida. É que como el que colleu máis confianza en el mismo, douse conta que podía facer máis cousas. Eso, pues a manejarse mejor con el móvil, a soltarse, a salir pues a la calle solo, sin sus padres. Tiña que estar pendiente del sempre, porque sabía que estaba con unha persona que estaba mirando por él, que estaba cuidando de él. A ver que era capaz de hacer más de lo que él creía. Coller o bus, facer de comer, buscar en Google Maps, facer lista de compra, pagar no súper. Sí, la diferencia de la asistencia personal a otros tipos de centros o servicios, pues que la persona el día de mañana sea lo más independiente posible. Ser libre, ter libertad, para min é máis para todos que me rodean. A mí o que máis me gustaría é ir vivir eu solo a Santiago, non depender de meus pais, nin de ninguén. Pero a experiencia foi moi boa. No caso do Damián foi moi breve, necesitaba que fora moito máis larga para tamén poderem facer moitas outras cousas, moitas máis cousas. Gustaríame que, bueno, seguir, ainda que non fora para min, fora para outras persoas, que ao mellor a outras persoas valeríalle tanto como valeu a min. Os resultados tras finalizar a pilotaxe demostraron que o servicio mellora o benestar das persoas con discapacidade, o favorecer que poidan facer efectivo o dereito a decidir sobre a súa vida. Por un lado, o servizo supuxo unha mellora na autoestima, confianza e autonomía das persoas usuarias. Por outro lado, permitiu que as persoas coidadoras tiveran un tempo de respiro mentres a súa familiar contaba co profesional de asistencia persoal como apoio.